no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que lles falaremos do incremento do prezo do polvo nun mes onde aumenta notablemente a demanda. Estaremos tamén na Illa de Arousa, onde se está a vivir a festa de produtos do mar. Daremoslle conta dunha proba con moita solera na comarca, a travesía a nado dende o Freixo a Testal. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Malestar no seo da Asociación de Praceiros de Ribeira ante a suba das taxas por posto en máis dun 30%. A Xunta destina máis de 1,5 millón de euros á recuperación da biodiversidade mariña a través de axudas ás confrarías da provincia da Coruña. Concluídas as melloras nos accesos á praia de Canelas en Sanxenxo, o areal conta cunha nova baixada con escaleira de pedra e unha rampla natural con 3 bancadas. Os praceiros de Ribeira optaron por devolver os recibos ante a suba das taxas por ocupación dos postos nun 30%. Os praceiros de Ribeira optaron por devolver os recibos ante o que consideran un incremento abusivo das taxas por ocupación de posto. Tras a aprobación desta suba, os profesionais terán que aboar un 30% máis do que viñan pagando dende o seu traslado á nova praza de Abastos, cando tamén viran aumentadas as cotas mensuais. Dende o Concello alegan que a suba ven motivada polos novos servizos dos que disporán, entre eles unhas dependencias a modo de almacén. Suben un 30% as taxas e claro, nós non estamos de acordo. Por que non estamos de acordo? Porque cando fora daquela, cando viñáramos para as instalacións novas que son estas de aquí, xa faláramos e acordáramos unhos precios co alcalde, os precios incluso do hielo e máis as taxas nosas como puestos aquí cerrados que son. Entonces, claro, pois agora, de buenas a primeras, súbenos un 30%. Eles alegan ou din que, bueno, que nos van a dar uns trasteros abaixo, que hai uns trasteros e que tamén suman o que as taxas que tiñamos. Entón, por eso está o incremento. Pero non realmente os trasteros é que nos vamos a utilizar, porque non nos podemos utilizar como almacén, solamente como trasteros. Se estuviéramos en esta mesma planta, poderíamos utilizalos como almacén, pero como trasteros a verdade é que non nos fai falta. Se iso é o motivo da subida das taxas, a verdade pois nós queríamos. E outra que, hombre, que fora subindo todos os anos un pouquiño a medida que vai subindo a vida, pois tamén o recoñecemos, entonces íbamos e estábamos tan contentos, pero resulta que nos suben un 30% de buenas a primeras e sin dicirnos nada, pois a verdade é que estamos un pouquiño descontentos. Na reunión mantida coa concelleira de Mercados, Esther Patiño, os representantes dos praceiros transmitironlle o seu desacordo con esta suba, que se suma aos novos gastos que terán que asumir como pago da luz. O propósito noso é ese, desde logo, que nos deixen as taxas como están, ou ben que incrementen un pouquiño, pero bueno, con as cifras razonables que nos podamos asumir. A parte deso, nos agora temos que pagar o que é a luz, máis as taxas que o da luz, vémolo correcto. O sea, que se a plaza que é o mercado, pois, oye, ten un consumo de luz e eso está pagando o Concello, pois é normal que nos fagamos cargo da luz como puestos, pero claro, non debería de haber motivo para que nos subiran as taxas. Así as cousas, os praceiros non teñen previsto aboar ningún recibo ata que se restablezan as taxas anteriores. Dado que a suba foi aprobada en pleno, a edil responsable de Mercados emprazounos a presentar un escrito coa súa reclamación para que poida ser debatido en Comisión de Goberno. A espera de que o Concello atenda as súas peticións, os praceiros lembran as necesidades coas que segue a contar a praza. A principal, a instalación de mecanismos de seguridade para evitar roubos tan frecuentes como os que se veñen producindo nos últimos meses.
En un menos dun ano entraronos 4 veces. A última vez foi incluso pintoresco, foi ridículo, porque estuveron 3 horas aquí, disfrazáronse como nós, estuveron 3 horas levando toda a mercancía. Nos exiximos vigilancia e de momento pois non temos absolutamente nada. O vigilancia, o que reforzaran as portas, o que puxeran as rachas metálicas, e de momento non hai nada deso. O polbo escasea nas lonxas e prazas galegas, provocando así un incremento do prezo do cefalópado, xa que en agosto é un dos produtos máis demandados. A pesar do bo arranque nas dúas primeiras semanas, tras a veda, a campaña do polbo está a atravesar peores momentos, dada a escaseza do recurso. Tanto é así que algunhas embarcacións optaron por cambiar de arte. Son da primeira semana máis a segunda que fomos pescando bastante ben, agora fallounos bastante. Xa incluso algún barco xa cambiou de oficio, pero bueno, esperemos que vaya repuntando a partir do mes que ven, a principios de outubro, pois que se limpe un pouco o mar, que va un pouco de marosías, un pouco de baladas, e se limpe un pouco e aparece un pouquinho máis. Agora levamos un mes e medio xa de campaña, o ano pasado por estas fechas tiñamos 70.000 kilos botados en terra, nestas fechas, e agora temos 50.000 kilos. Bueno, hai unha pequena diferencia, pero bueno, isto tamén depende dos barcos que vayan, dos barcos que non vayan. Bueno, é lógico, non? Que vese que non. O ano pasado pasamos unha cousa parecida, que ao principio pois, que non había pulpo, parecía que iba a ser unha campaña mala, e ao control final foi onde repuntamos por todo lado. Escasean as capturas nun mes no que aumenta a demanda, especialmente por parte do sector hostaleiro. Estes dous factores influen no prezo, que nas últimas semanas chegou a cadar un máximo de 15 euros. Nos últimos anos, a verdade que o pulpo está tendo moita demanda. É verdade que pola parte de fora de Marrocos tampouco non están traballando, non están mandando moito. E nós, co que temos aquí, o que pescamos por todo Galicia, non chega para a demanda de oferta que hai. Aínda así, os profesionais agardan a que a situación mellore de cara aos próximos meses, o igual que acontecera o pasado ano, cando a aparición de abundante cefalópodo a partir do mes de outubro fixo que se pechara a campaña cun dos mellores resultados dos últimos anos. Unha vintena de confrarías da provincia da Coruña beneficiaránse das axudas que está a convocar a Consellería do Mar para a recuperación da biodiversidade mariña. A Xunta destina máis de 1,5 millón de euros á recuperación da biodiversidade mariña a través das axudas a confrarías da provincia da Coruña. Estas achegas enmárcanse nun plan bianual, dotado con máis de 3 millóns de euros, do que se beneficiarán 26 agrupacións para promover unha mellor xestión e conservación dos recursos e ecosistemas mariños. Consellería e Pósitos levarán a cabo un seguimento conxunto das actuacións e tomarán as medidas para o seu correcto desenvolvemento. Traballarase tamén de forma coordinada para acabar coas prácticas como o furtivismo ou a sobrepesca e garantir así a rexeneración das zonas marisqueiras, preservando o futuro dunha actividade da que dependen miles de familias. Os usuarios da praia de Canelas en Sanxenxo xa poden disfrutar das melloras acometidas nos accesos ao areal. Os traballos de mellora no acceso á praia de Canelas en Sanxenxo consistiron nunha nova baixada que consta dunha escaleira de pedra e a construción dunha rampla natural con 3 bancadas, así como a replantación de vexetación natural para cubrir a zona, tal e como explicou o xefe de obras de proxecto durante a inauguración. Iso foi sustituir unha escalera que había metálica que tenía unha pendiente excesiva, la hemos hecho con una escalera en 3 tiros y bueno, como veis es una escalera de granito, se pone así porque está la tierra removida y por si hay lluvias que no existan arrastres, pero luego la vegetación crece a través de ella y eso desaparece, es biodegradable, con lo cual eso es perfectamente ecológico sin ningún problema. A presentación do novo aspecto do acceso asistiron a subdelegada do Goberno en Pontevedra, Ana Ortiz, a xefa provincial de Costas, Cristina Paz, e o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, que destacou a importancia que ten para os veciños a culminación destas obras. Tanta gente viene a esta playa y que utiliza esta escalera, que además es una escalera muy cómoda, porque recordaréis que antes había una escalera aquí metálica, que además yo creo que era muy peligrosa, y con esta escalera de piedra, con unos pasos cómodos para gente incluso mayor que viene aquí, pues es de agradecer a Costas del Estado y también a la subdelegación del Gobierno, que también tiene mucho que decir en este tema. Y para las personas que tienen minusvalía, pues 50 metros más abajo tenemos una rampa
que se ha colocado ya en verano de madera y que cualquiera puede acceder a esta magnífica playa de Canelas que tantos visitantes tienen en verano y tamén tantos vecinos de Portonovo lo utilizan. A actuación finalizada neste mes de agosto contou cun investimento de 38.000 euros. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Dámoslle conta agora da xenda festiva para esta fin de semana na que poderán disfrutar da Festa da Meixa en Carril e da Festa dos Produtos do Mar na Illa de Arousa. A Festa da Meixa si terá concerto na praia o vindeiro 20 de agosto, así se desprende dunha nota de prensa que enviou o Concello aos medios de comunicación. Na mesma, afírmase que Costas permite a realización da festa na praia despois de que o Concello remitise onte o informe que lle faltaba, no que figuraba a tonelaxe dos camións participantes no evento. A Festa da Meixa, a organización quería facelo 19 e 20 de agosto, ao final vai a ser así, o Concello vai prestar todos os medios que teña disponibles e respecto a verbena ou orquesta que queren facer na praia, o Concello xa remitiu os informes a Costas, dando unha serie de indicacións para que non se estropee o paseo e despois a competencia para resolver e autorizar é de Costas. Iso sí, para levar a cabo a celebración, a organización deberá ter en conta unha serie de obrigas tales como abonar unha fianza de 3.000 euros para sufragar os inconvenientes que se poidan derivar desta acción, cubrir con pranchas de aluminio a superficie pola que deberán pasar os camións, xa que accederán á praia a uns 4 trailers de entre 35 e 40 toneladas. A actuación deberá axustarse perfectamente á documentada pola Confraría e a Asociación de Parquistas, sinala o escrito que calquera alteración grave ao dominio público marítimo terrestre será de exclusiva responsabilidade da organización da Festa da Meixa. Un menú moi amplo. Temos a típica sardiña, temos a navalla, a zamburiña, mexillón ao vapor, ameixas, nécoras, camaróns, paella de mariscos. Un entorno envidiable. Estamos en Portonovo de vacaciones y hemos aprovechado el día. Sobre todo las playas me gustan también. También la montaña y la gente tamén, que es moi entrañable, moi acogedora. E prezos moi asequibles. Pois vai desde os 4 euros, que é o mexillón, nas distintas variedades, e despois xa pasamos un pouco máis ao marisco, que é un pouco máis caro, que anda entre os 7 e os 9 euros. Para todo el mundo, ¿sabe? Muy bien o precio. A Festa Gastronómica dos Produtos do Mar, organizada polo Club Céltiga, está a celebrar a súa edición número 14 cunha gran afluencia de público. O paseo do Cantiño na Illa de Arousa converteuse desde o pasado venres no comedor máis visitado da comarca. Milleiros de persoas achéganse aquí para degustar e algúns descubrir a calidade dos produtos do noso mar. A previsión dos organizadores dos 30.000 visitantes en total quédase curta. Contábamos que iba a vir xente porque xa é unha festa conocida, pero a verdade é que estas fechas tamén, este puente, estes días, o tempo acompañou moitísimo e todas as previsións quedáronse nos cortas. Levamos ahora no último fin de semana, eu penso que calculamos que sobre, en total, entre mañán e tarde, sobre unhas 15.000 personas pasaron por aquí. Os días festivos axudan, pero o verdadeiro motivo do éxito desta festa son eles e elas, os tesouros que acolle a nosa Ría de Arousa. Nós traballamos sempre con produto daqui, exclusivamente produto daqui, da Ría de Arousa, ademais. Excelente, xa o veder vos. Non hai máis que mirar para as planchas e para as distintas preparacións que estamos facendo. Excelente. Mellor imposible. Camaróns, mexillóns ao vapor, croquetas de marisco, sardiñas, navallas, un pouco de todo. Ahora mesmo estábamos falando de que hai que, cando sepa outra, repetir, porque é riquísimos. El mejillón impresionante y las zamburiñas también. Muy bueno. Está todo delicioso. Todo delicioso. Desde logo Galicia. Quen estea salivando nestes momentos está a tempo de degustar os produtos achegándose ao Paseo do Cantiño na Illa de Arousa, ou senón, a festa volve a abrir as súas portas a próxima fin de semana, sábado e domingo, cando se poña o punto de final a esta cita gastronómica. No apartado de deportes falamos dunha boa nova, o triunfo do Club de Remo Cabo de Cruz que se fixou coa bandeira de Traíñas, Deputación da Coruña, e falaremos tamén da travesía a nado que terá lugar esta fin de semana entre Testal e o Freixo.
Coa deste sábado xa serán 15 as travesías a nado entre os portos de Testal e o Freixo. Esta proba solidaria está organizada polo Club ADECODEA en colaboración co Concello de Noia e ten por obxectivo promover o deporte adaptado e integrar a discapacidade na práctica deportiva. O obxectivo primordial da proba é dar a conocer o deporte adaptado, reivindicar o deporte adaptado como un deporte máis e, ao mesmo tempo, amosarlle ao público que as persoas con discapacidade poden estar participando nunha actividade físico-deportiva en igualdade de condicións que outras persoas que non teñen ninguna discapacidade. Entón, o obxectivo é reivindicar o deporte, participar e integrarnos no deporte normalizado como unha modalidade máis. Moitas veces pois falamos de deporte, pero esquecémonos pois do deporte das persoas que incluso teñen máis complicado para practicalo, que son as persoas con discapacidades de todo tipo. Neste senso, transmitirche pois o apoio, como non pode ser de outra maneira, por parte do Concello, animarche que sigas facendo pois a travesía, que cada ano me consta, nos poñen unha complicación un poquinho nova, sempre solemos bordear e pasar con toda a tranquilidade, non? A saída está prevista ás 4:30 da tarde dende o porto de Testal. Os interesados poden inscribirse previamente a través do enderezo electrónico adeco.dea@gmail.com ou no mesmo punto de saída media hora antes de que DEA comezou a proba. O próximo sábado, a partir das 4:30, a xente hasta prácticamente o momento da salida vamos dar opción a que se inscriban os de última hora. E pouco máis hai que dicir que este é a número 15 aniversario, a ver se vamos co tempo poder ir cumplindo máis edicións e cada vez poder incorporar máis participación. É unha das fases primordiales é a seguridade que nós temos en esta proba. Como participan desde persoas con diferentes discapacidades, sordos, mobilidade. Entonces, unha das nosos obxectivos é primar a seguridade de todos os participantes. Dende a organización agardan igualar ou mesmo superar o número de participantes da anterior edición, entre 60 e 70 nadadores unidos polo deporte e pola auga, un medio no que non existen as diferenzas, tan só as ganas de superar este reto. No eido deportivo falámoslle tamén da vitoria do Club de Remo de Cabo de Cruz, que ven de facerse coa 28ª bandeira de Traíñas Deputación da Coruña, disputada o martes en augas de Santa Cristina, en Oleiros. Os boirenses lograron o triunfo cun tempo de 19 minutos e 17 segundos, case 3 menos que o Club de Remo da Pobra, que acabou en segunda posición, seguido do Club do Mar de Ares. Os outros representantes da comarca, o Club de Remo de Rianxo, o Club de Remo de Muros e a Esteirana, acabaron a regata en quinto, sétimo e 10º lugar respectivamente. Os premios a repartir ascenderon a 13.650 euros, con contías que oscilaron entre os 2.500 e os 600 euros. Pois ata aquí o noso informar desta semana. Nos despedímonos lembrándoles que teñen unha cita o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa web canalriasbaixas.com. Ata o vindeiro xoves. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.